Os cursos de costura que durante todo o ano se desenvolven tanto no Porto do Son como en Portosín non puideron ter mellor broche que coa inauguración desta exposición que xa se pode visitar na Casa da Cultura sonense. Os veciños de Porto do Son veñan a visitar esta preciosa exposición e non só os de Porto do Son, que veña toda a comarca, que a verdade que vai levar unha gran sorpresa porque aquí hai un traballo moi bo, xente que de verdade que empleou moito tempo e non hai máis que ver a exposición. A verdade é que eu non vira todo o traballo que hai feito, pero María José teño que dar os parabéns. Porto do Son levamos moitos anos, eu levo xa 17, 18 anos aquí, unhas veñen, como suele dicir unha compañera miña, plantan por problemas familiares, volven a retomar, pero somos un grupo encantador. Teño unha xente comigo maravillosa. Xa non somos un grupo de alumnas e profesoras, somos un grupo de amigas. Vimos aquí a Porto do Son, vimos o viernes, Portosín, que tamén pertenece a Porto do Son, vimos o jueves, e polas tardes, habitualmente. Das paredes da sala de exposicións colgan auténticas obras de arte feitas a man polas alumnas dos talleres, dende colchas ou mantas ata propostas tan curiosas como un parchís. Este parchís, o patrón, traxo nolo a costureira de Madrid, unhas feiras que hai en outubro, setiembre e outubro. E fíxeno por os meus netos. Pouquiño e pouco, dá moito traballo, pero bueno, todos son cachiños, todos son remendos, pero bueno, ben. Esta é unha manta que fixen para o sofá da miña filla, que vive en Canarias. Está feita con unha técnica que chamase a Pliquick. É unha técnica de password, pero diferenciase un pouco. Eso que é unha colcha para unha cama dun 50, está feita de loncavi. A verdad que me levou moito tempo porque non lle dedico moitas horas tampouco, porque traballo, entonces non teño horas para dedicarlle. Pero bueno, alrededor de un ano e medio, por eso, porque non lle dedico horas. Aqueles que non queiran perder ocasión de achegarse a estes labores poden visitar a mostra durante todo o mes na Casa da Cultura.